pensamos que nestas datas xa se está fraguando, está preparando a venta do que foi o entramado das caixas galegas hoxe bancarizadas a banca privada, e porque queremos centrar o que vai a ser esta campaña que imos desenvolver durante todo este proceso que entendemos que ineludiblemente vai a empezar co curso político, porque está na senda do Partido Popular, está na senda da banca privada, sobre todo os grandes bancos deste país, e pensamos que Esquerda Unida ten que poñer en valor unha aposta histórica que temos centrado sobre a creación da banca pública. Nos poñemos sempre un antecedente que é o ano 96, a chegada do Partido Popular o goberno, o primeiro dos primeiros colectivos que recibe José María Aznar é a Asociación Española da Banca, que curiosamente van a pedirlle que todo ese aforro, toda esa cantidade de depósito bancario que existe nas caixas, que se xogue de igual a igual, decía naquel momento a Asociación Española Profesional da Banca. Eles querían que desapareceran as caixas de aforro como sistema de financiación social ou como sistema de financiación das pymes e como sistema de financiación dunha gran parte da industria do noso país. Eles puseron en valor que case o 50% do aforro estaba naquel momento máis non dos bancos e non das caixas. Poñemos tamén antecedente que en marzo do ano 2009, cando se intervén Casa Castilla-La Mancha, o primeiro aviso de que algo pasaba nas caixas de aforro, que as caixas de aforro estiveran moi expostas a produtos financeiros e a produtos especulativos como o sector do ladrillo, naquel momento Izquierda Unida dixo claramente que era o momento de falar outra vez de banca pública, algo que estivo sempre na proposta programática de Esquerda Unida, algo que defendimos no momento que desapareceron as formas de banca pública neste país, o Banco de Crédito Local, o Banco de Crédito Industrial, o Banco de Crédito Hipotecario, a propia Caixa Postal. En aquel momento decíamos que non ter unha banca pública significaría que non íbamos a ter capacidade de financiar determinadas actividades cando os tempos do proceso de acumulación capitalista iban a ser bastante perigosos. Estamos nesa fase, estamos nunha fase que ese proceso de acumulación que se está dando sobre todo no contexto europeo, que está impedindo a moitos sectores financiarse para facer actividade industrial, actividade productiva, para nós é un paradigma o que está pasando no sector da construcción naval. Non temos un organismo, ou non temos un sistema de financiación público que asegure que se está recuperando unha parte importante do que veio sendo o sistema de banca pública, que era sen esa usura co que traballa a banca privada, poder ter formas de financiación para o noso tecido productivo, por non falar da obra social. Por lo tanto, pensamos que entendendo, e así foi preguntado tanto por os nosos deputados no Parlamento Estatal como aquí no Parlamento de Galicia a través da coalición AGE, entendemos que se este proceso que se deu e que digamos que se molou en que por casi máis do 90% do accionariado, digamos, da titularización de Nova Caixa Galicia é propiedade do FROC, é dicir, dunha entidade pública, é facilmente defendible, argumentable e, polo tanto, construible unha banca pública a partir, como decimos no cartel da nosa campaña, a partir deste bosquexo. Non é algo que sea irreal, é algo que se fixo en moitos países europeos en determinados procesos, Alemania, Suecia, en concreto, en Alemania, as caixas dos Länder, esa orixe ven moitas veces de bancos intervidos polas administracións públicas, e, por lo tanto, vamos a defender unha campaña de rúa de explicación de que consiste a banca pública en todas as vilas do noso país. Ese é o esforzo de Esquerda Unida. Sabemos que sen banca pública vai ser moi difícil sair desta crise dunha maneira social, dunha maneira productiva. Se ao final aqueles sistemas de financiación, aqueles sistemas, digamos, como decían nos un momento as caixas de aforro, que decían que eran entidades en afán de lucro, pois entendemos que sen ese sistema financiero vai a ser moi difícil transitar productivamente neste país. Creo que estamos diante dunha temática das máis importantes que vai afrontar Galicia nos vindeiros meses, das máis importantes porque se vai a consumar unha grande estafa planificada, orquestada perfectamente por parte dos dous grandes partidos sistémicos que configuran o Estado español e que tamén rinden contas no noso país. Falo dos dous grandes partidos sistémicos porque houve unha normativa especificamente planificada para atacar as caixas de aforos, para levar adiante un proceso de privatización, de bancarización do sistema financiero, en concreto do noso país, de Galicia. Tiñan planificado que molestaban as caixas de aforros e tiñan tamén planificado un proceso en termos marxistas, en termos clásicos, como reconeceu, por certo,
na Comisión de Investigación das Caixas, o señor Camba, efectivamente un proceso de concentración bancaria, de concentración de capital, na que hai dúas figuras que gañan e que están absolutamente contentísimos, satisfeitos con estas operacións de derribo absoluto das caixas, en particular das nosas caixas galegas. Falo claramente do BBVA e falo claramente do Banco Santander, como todos ben sabedes. Por certo, dúas das entidades que xa están pulando para, de maneira ambiciosa e obscena, conseguir quedarse con Nova Galicia Banco. Por tanto, diante dun ataque planificado e diante da consumación dunha grande estafa na que o señor Feijóo é o gran vasalo de toda esta operación. É bastante sorprendente que o presidente dun país de Galicia, o presidente que nos representa a todos e a todas, primeiro xa diante dese agravio que supuxo a norma dictada no memorando que sinalaba un plazo de 5 anos no que exixirían a venda de Nova Galicia Banco, xa daquela nos pedíamos que Feijóo saíra na defensa de Nova Galicia Banco por unha razón obvia e que acaba de decir Rubén, e que o 99% do capital de Nova Galicia Banco é noso, é público, e porque pasamos de termos unhas caixas que valían máis 2.000 millóns de euros a termos un grande burato negro que pesa sobre os nosos impostos, que son menos 9.000 millóns de euros. Bueno, pois xa daquela dicíamos que Feijóo tiña que defender Nova Galicia Banco e tiña que evitar esa venda nese futurible que sería o ano 2017, pero que agora xa non lles vale nese acto de grande estafa bancaria que estamos a sufrir os cidadáns, as cidadás, os traballadores e traballadoras de non lles sirven eses 5 anos, senón que queren seguir roubando, dende logo, apropiándose dos nosos recursos, cando non é que nos teñamos unha pesquisa, é que xa o señor Carrasco, o director xeral do FROB, dixo alto e claro que en setembro, dende logo, sin dúbida, se consuma a venda de Nova Galicia Banco, e o que é máis increíble é que o secretario do Estado, o señor Jiménez, tamén ten claro que se vai a producir a venda de Nova Galicia Banco. O que é máis grave é que, primeiro, o director xeral do FROB, que, como ben sabemos, se falamos do FROB, falamos dun organismo público, falamos en definitiva do goberno de España, falamos en definitiva do goberno de Galicia, e que parece que falar do FROB é falar dunha entidade independente. Non é certo, non é unha entidade independente, é nosa. E diante desa posición política, o normal sería que Feijóo, que é o presidente dos galegos e das galegas, dixera algo respecto desta pretensión que quere levar adiante o FROB. O simpático da broma, que nos costou 9.000 millóns de euros, e que ademais se contratan a dúas entidades bancarias ao precio módico de 700.000 euros cada unha, é dicir, poñemos o zorro a cuidar das galiñas para que nos fagan un estudo de como están as caixas, como está Nova Galicia Banco en concreto para ser vendida. É dicir, é o mundo ao revés, é consumar unha grande estafa. E o que é máis severo todavía é que, e o máis grave, é dicir, eu creo que exixe, dende logo, responsabilidades públicas e políticas, sin lugar a dúbidas, é que o secretario de Estado de Economía, o señor Jiménez, acaba de alertarnos recentemente, dicíndonos que cuidado, que eles esperan que a venda de Nova Galicia Banco non nos coste demasiados recursos aos cidadáns e as cidadás deste país. É dicir, ollo o dato, non solamente van a facer unha socialización de perdas, como estamos indicando na nosa campaña, senón que, ademais, o que é máis grave é que esta operación, para que algúns se sigan facendo absolutamente archimillonarios, probablemente nos vaya a costar en torno a 4.000 ou 5.000 millóns de euros máis polo proceso dunha venda que, repito, é consumar a estafa. Por tanto, este é o grande debate en termos económicos sociais do noso país nos vindeiros tempos. Non podemos esperar a setembro. Esquerda Unida inicia xa esta campaña facendo, en primeiro lugar, un chamamento á cidadanía deste país que tense que revelar frente a este espolio absoluto do sistema financiero do noso país e do roubo dos nosos impostos. É dicir, nos están recortando
nos están privando dos recursos elementais. Estamos nun proceso imparable e económicamente indecente, se podría explicar, de suba de prezos, de alimentos básicos, de un montón de cousas, e, curiosamente, estamos facendo regalos para os máximos interesados na produción da venda de Nova Galicia Banco. Por tanto, rebelión de ciudadanía, pero tamén empezamos xa unha serie de contactos cos sindicatos de clase, con as ONGs, con todos os colectivos sociais deste país, porque creemos que a materia política de interés primario neste tempo, sin dúbida, é, primeiro, exixir a paralización desa venda. Dende logo, somos a maioría social e se nos queremos podemos conseguilo, e en segundo lugar, obviamente, aproveitar, como xa defendemos no Parlamento con varias iniciativas, é que xa Nova Galicia Banco é nosa, constituirla nunha banca pública que, como xa dixo Rubén, non estendo aí, é máis que posible, fácil, non é nada revolucionario, é unha medida en termos marxistas que se di defensiva e pouco máis, é dicir, unha medida para sermos capaces de intervir na economía e, dende logo, intervir na economía productiva, algo que hoxe, lamentablemente, non temos. E, repito, diante desta situación, silencio absoluto, silencio cómplice do vasalo dos capitalistas, dos que nos expropian, dos que nos rouban, que son os bancos, que é o señor Feijóo, e, por suposto, silencio e mediocridade absoluta na Conselleira de Economía do noso país e no Conselleiro de Industria, que, como veño dicindo desde hai tempo, é unha mala contable que forma parte dun departamento de contabilidade que teledirixe, lamentablemente, dende Madrid. Por tanto, unha campaña que esperamos que seña comprendida pola ciudadanía crítica deste país. Non sabemos que os sindicatos de clase están nesta posición. O problema é que temos que ser capaces de organizar unha grande batalla cívica na rúa para impedir esta venda. Non sabemos, porque xa a historia así se escribe, que organizadamente na rúa se consiguen parar as barbaridades que tentan facer ou ben se consiguen consolidar dereitos. Esta é a única maneira que temos, porque, como xa estamos vendo, as maiorías absolutas do Partido Popular e algunhas látere que teñen como partidos do sistema actual impiden, sin lugar a dúbidas, que isto fructifique. Falo con claridade porque este tema da banca pública xa se levou ao Parlamento de Galicia e houve outra organización que, dende logo, que nominalmente, entre aspas, da chamada esquerda, non apoiou esta iniciativa. Por tanto, sin dúbida, Esquerda Unida o que lle gustaría é que organizáramos unha grande manifestación, por suposto, coa participación activa dos traballadores e traballadoras deste país e, por suposto, con a ciudadanía deste país, que es que temos que pegar un grande berro, como esta obra magnífica, un grande berro dicindo que xa está ben de que nos exponen, de que nos rouben e de que neste caso consumen a estafa, porque, repito, nos tiñamos unhas caixas que valían máis de 2.000 millóns de euros. Hoxe temos un burato que pagamos nós que vale menos 9.000 millóns de euros e resulta que agora xa nos amenazan con que esta operación, de entrada xa nos costou 1.400.000 euros só polos traballiños estes que están a facer e amenaza o secretario de Estado, que non o decimos nós, con que seña unha operación que salga cara ás arcas dos contribuintes. Outro elemento máis, é dicir, que un secretario de Estado presuma, igual que o director do FROP, presuma de que Nova Galicia Banco poda estar nas mans de un fondo de inversión norteamericano ou nas mans de Botín do BBVA, é unha indecencia, é que é non comprender o que está pasando, é non entender que iso é un ataque directo ao noso país e aos traballadores e traballadoras do noso país, é non comprender o que acabamos de vivir cos traballadores e traballadoras que tamén levamos ao Parlamento de Galicia de Caja España, e que é atacar os traballadores de Galicia que se irían ás rúas e o peche inmediato de moitas das oficinas. A veces se acaban de vender xa 66 de Nova Galicia Banco ao Banco Echevarría, é dicir, que todo isto é terrible, pero pensade tamén na obra social de Nova Galicia Banco, que viene este paquete tamén de transmisión, é dicir, que forma parte do esforzo dos contribuintes do noso país, é dicir, é unha barbarie e, dende logo, creemos que o ideal sería
despois de todos os contactos e dun traballo político forte, sin dúbida que a xente se rebelara na rúa frente a esta barbarie. Sí, Yola, que características tería esa banca pública en caso de chegar a materializarse? Bueno, características simplemente o que cambiaría sería unha formulación xurídica que moi sinxela, nos traballamos de feito nesta cuestión, sería a transformación do que hoxe depende do FRO nunha entidade de carácter público. Non hai ningún problema con no que supón o tramo xurídico e despois, obviamente, a banca pública traballaría, obviamente, para un modelo productivo deste país, é dicir, xa non interviría con criterios de rentabilidade económica, senón con outras variables. Teño que decir aquí que a grande estafa e a grande trampa, que nos están a dicir sempre, isto de que temos a banca ou o Banco de España independente, non pode intervir, é unha grande mentira. O Banco de España, en primeiro lugar, depende no organigrama do Ministerio de Economía, por tanto, se depende de un ministro, obviamente as súas decisións se toman con carácter público e, por tanto, con carácter político. Con maior criterio, obvio sería que unha banca pública, sin dúbida, non estaría a satisfacer os intereses de morosidade, que hoxe é o que están a facer das propias entidades privadas, senón, obviamente, da creación de postos de traballo e da economía real. Pensade que agora, calquera pequeno autónomo, eu pola miña profesión, para que nos dean, eu non estou dixendo agora, pero unha póliza de crédito de 30.000 euros a un profesional normal, é dicir, unha persona que teña unha tenda de zapatos, 30.000 euros, que se están poñendo problemas, é dicir, que están afogando directamente a economía. Eso é real, este é un mundo real, non é un mundo no que vive en Montepío Feijóo, este é un mundo real, unha póliza de 30.000 euros, que parece unha broma, que estea pasando, é dicir, que realmente os que xeneran emprego son os pequenos autónomos e a pequena e mediana empresa, e é imposible. Tiñamos o dato da destrucción de pequenas empresas, 9.000 en un trimestre en Galicia, é dicir, que unha barbaridade non é maneira de deglutir o que supón eso socialmente. Por tanto, desde logo, coa característica de servir ao público e, por tanto, o ciclo productivo do que antes falaba, por exemplo, como exemplo, eu creo que é paradigmático como é o caso do naval en Galicia. Como se vai a hacer a campaña? Cando vai a dar comezo? Van a Desde ser xa. reunións sectoriais? Sí. Como será? Tratando de información? Sí, de todo. Nos temos varias ideas. Unha delas, obviamente, é o reparto da información, que desde aquí o exemplo do léxico un pouco explicativo que resume a nosa proposta, que vai a ser repartido en todas as vilas e cidades de Galicia. Pero hai unha parte que é aproveitar unha sinergia que existiu durante bastante tempo, que todos eses colectivos sociais que demandaron desde fai moitos anos a banca pública. É dicir, estamos falando dos economistas críticos, dos que temos un bo feixe en Galicia, moitos deles catedráticos universitarios, que levan moitos anos alentando desta realidade. Outra parte son as plataformas en defensa do aforro público, que temos bastantes plataformas neste país e que teñen feito un traballo interesante de cara a plantexar como se pode artellar este modelo de banca. Hai unha parte importante que tamén son os afectados das preferencias, é dicir, un dos produtos financeiros que se permitiu, esa idea de que se permitiu ás caixas de aforro xogar a ser pequenos bancos, unha idea tamén é que unha parte importante desa xente que ten capturado os seus recursos nestes produtos entendan que cunha banca pública ese tipo de produtos serían impensables. Os bancos públicos en Europa non reparten produtos financeiros deste